realmente un alumno brillante. Y además de ser un alumno brillante, Carlos Barros tiene una clara personalidad. Porque fue un hombre siempre vocacional. Y además lo fue en el sentido que Eugenio Dors da a la vocación. Y Eugenio Dors decía que vocación no son las cosas hechas que definen, sino las que por hacer que nos llaman. Y Carlos Barros atendió a esa llamada, a esa vocación, porque no se ciñó a los conocimientos técnicos de su carrera de proyectos industriales, sino que fue a otra cosa nueva, muy distanciada de las técnicas de los peritos, como es la historia. Así pasó a la Universidad de Santiago, donde se licenció en historia y después se especializó en historia medieval, ganando la plaza de profesor titular de historia medieval hasta el año 2016, en que se jubiló. Por lo tanto, si se jubiló en el año 16 y yo fui su profesor antes, quiere decir que el presentador ha entrado en la cuarta generación. Y esto, el currículum vitae de Carlos Barros es muy rico y muy extenso. Y yo no voy a hacer una descripción minuciosa del mismo, ni siquiera una síntesis más o menos robada. Voy a dar unas pinceladas nada más para que vean hacia dónde ha ido su afán investigador. Carlos Barros es coordinador del Grupo de Investigaciones Historiográficas y es coordinador y fundador de la Red Académica Internacional de un tema que a él le encanta, que es la historia a debate. Y finalmente es director de las escuelas asociadas a las escuelas de altos estudios en ciencias sociales de París. Ha sido autor y editor de varias publicaciones, de las cuales solo voy a destacar cuatro. Mentalidad y revuelta en la Galicia irmandiña, criterios favorables y contrarios. Otra es Viva el Rey, historiografía medieval. Otra más, historiografía del fin de siglo. Y finalmente destacaré la obra Torres, Varas e O Demo da Ormandiños da Rúa de la Ría de Mulos y Noia. Ha organizado 5 congresos internacionales, de 3 de ellos sobre su tema preferido, la historia del arte. Y además ha escrito más de 137 artículos, que se dice pronto, en revistas científicas. Y como profesor, en cuanto a estadías, se puede decir que ha estado en todas las universidades europeas y gran parte de las americanas. Como investigador medievalista, no se ha dejado llevar por la mística de la Edad Media, sino que ha fundado sus trabajos en un profundo conocimiento documental de los hechos. Este es el perfil de Carlos Barros, nuestro conferenciante de hoy. Gracias. Boas tardes. Primeiro, gracias a meu bello profesor e querido profesor xa de daqueles anos da escola de peritos. Eu recordo ademais como un bon profesor e unha boa persoa. Que hai que dicilo. Contáballe antes de subir á mesa que hai 2 ou 3 anos celebramos o 50 aniversario da nosa promoción de peritos industriais, que se di pronto, non? E aquí estamos. Ainda hai algún compañero meu aí tamén no público, como Xosé
el CISA, que además éramos la tuna, no solamente los estudiantes, sino que además éramos la tuna de Vigo. Grandes recuerdos, grandes profesores como Juan Manuel, que además fixo una presentación como sempre excesiva, cando a presentación a fai un amigo, e para mí é un honor que me presente, porque algúns os saberes, outros non. Juan Manuel foi factor decisivo en 1987 para que se declarara o camiño de Santiago itinerario cultural europeo, por lo tanto é unha autoridade neste tema do que vamos a falar hoxe. Esta é a miña cuarta conferencia con vos, coa Asociación de Amigos dos Pazos. A primeira foi hai 23 anos, e neste caso decirvos que o tema peregrinación a Santiago de Compostela na Edade Media parte dunha investigación, dun esforzo de síntesi sobre a peregrinación xacobea que eu escribín no ano 2003 a demanda de un gran medievalista francés e amigo, xa desaparecido, Jacques Le Goff. Fixémoslle en Italia un libro homenaxe e el pedime que falara da peregrinación. O libro se titulaba Il medievo europeo de Jacques Le Goff. E decía, tú fai a parte da peregrinación por razón de ser, de estar na Universidade de Santiago de Compostela. Escribí o traballo, a primeira edición foi en italiano, logo se traduxo ao castelán, ao galego, etc. E el, logo de recibilo, cambiou o título e en vez de A peregrinación medieval, púsolle como título A peregrinación a Santiago de Compostela. Dedicarei a conferencia a explicar por que a peregrinación na Europa de medieval é, sobre todo, a peregrinación a Compostela. Bueno, agradecer tamén, vai vos parecer extraño que vou decir, porque non o conhecedes, bueno, algún probablemente pola prensa, a Fernando Suárez Bilbao, ex rector da Universidade Rei Juan Carlos de Madrid, que contribuiu moito á difusión do traballo que eu hoxe vou explicar aquí a modo de conferencia e, polo tanto, contribuí moito dentro e fora de España, nos medios académicos, a falar do Camiño de Santiago. E por que contribuí á promoción do meu traballo e da propia idea do Camiño de Santiago nos medios académicos europeos, fora de Europa? Porque plasiou enteiro o meu artigo. Xunto con outros. A semana pasada acaba de presentarse unha demanda penal por parte dun catedrático de Dereito Penal da propia Universidade Rei Juan Carlos na Fiscalía de Madrid por 16 casos de plasios. Son defectos que temos na universidade, que non somos perfectos, aínda que naturalmente se trata dun fenómeno moi minoritario, pero a min, aparte de producirme disgusto, tamén me axudou a contribuir o tema do Camiño de Santiago nas universidades de España e de fora de España, e lle deu unha enorme publicidade a este traballiño publicado no ano 2003 en Italia e logo noutros idiomas tamén en España. Primeiro, falar dos textos. No latín clásico, peregrinus significa estranxeiro. O concepto de peregrino evoluciona ao longo da Idade Media. Para San Isidoro de Sevilla, no século 6 e 7, agora vos sorprende oído, peregrino es el que se encuentra lejos de su patria, no es patriado, diríamos así. Pero pronto, os que se encontraban lejos de su patria, viaxaban para visitar loca sacra, para visitar os lugares sagrados.
Pronto eso de andar viajando fora do lugar onde un naceu se transformou na, ao longo de toda a Edade Media, viaxar para visitar os lugares sagrados onde se atopaban as grandes reliquias da cristiandade. No século XIII, en pleno auxe da Edade Media e en pleno auxe da peregrinación a Compostela, lemos nas partidas un conxunto de textos xurídicos coordinados e promovidos polo rei Afonso X de Xavier, pero que ademais é unha verdadeira enciclopedia sobre a vida medieval onde unha topa todo e definición de todos os términos, tamén do que nos traiose aquí, é o concepto de peregrino. Nas partidas, Afonso X e o seu equipo din, Romero é el que va a Roma. Bueno, sería un término que se usa, romarías, como festas populares, nos días de santos patronos, ainda hoxe en día está activo. ¿No? E logo de peregrino din, as partidas, home extraño que va visitar el sepulcro de Jerusalén o que anda en peregrinación a Santiago e o a outros lugares de lueca e extraña tierra. Home extraño, para empezar, en principio, a Edade Media é moi localista, moi fragmentada, cada un, pois, necesariamente coñece os seus arredores, a súa comarca, non máis normalmente, ata que nun momento determinado empeza a viaxar a xente, sobre todo a viaxar por motivos religiosos. Pero aínda queda este calificativo de que extraños homes que van a visitar o sepulcro de Jerusalén ou o sepulcro de Roma ou que andan en peregrinación a Santiago ou a outros lugares de luenga e extraña tierra. A motivación dos peregrinos na Edade Media é, en primeiro lugar, religiosa. Pero, en segundo lugar, tamén van na procura de coñecer lugares extraños e que estén longe de onde un vive. O sea, ao revés, se peregrina máis para coñecer e menos coido que por motivación religiosa. Pero, sin embargo, na Edade Media, a motivación religiosa é fundamental porque o concepto religioso do mundo é o concepto do home medieval do mundo, é a mesma cousa. Por tanto, as partidas vemos describen tres grandes centros de peregrinación medieval que aparecen históricamente, primeiro Xerusalén, logo Roma, logo Santiago de Galicia. Xerusalén e Roma, pois, nacen co principio da era cristiana, non? A partir da morte de Xesús e logo, uns 30 anos despois, aproximadamente, da morte de Pedro, non? Sin embargo, Santiago de Galicia é un fenómeno medieval, non? O descubrimento ou o inventio do sepulcro de Santiago no lugar que logo sería Santiago de Compostela, é unha historia medieval, a diferencia dos outros centros de peregrinación, que é unha historia antigua, que nace coa era cristiana. Bueno, ainda quería citar outro texto, a Vita Nuova de Dante Alighieri, de fins do século XIII, famoso Dante, non? Que empeza repetindo a definición de Isidoro de Sevilla, e es peregrino quien se halla fuera de su patria. Pero logo, e esa gran novidade que dá motivo a que estemos aquí falando de eso, di, solo se llaman peregrinos quienes van a Santiago o de allí vienen. Non se fala de Xerusalén, non se fala nesta definición tampouco de Roma, termina a época dourada da Edade Media, que século XIII e peregrino é decir o mismo que peregrino a Santiago de Compostela. Dicir, a peregrinación a Santiago
de Compostela é a peregrinación por excelencia. Daí que Jacques logo cambiara o meu título e pusera en vez de peregrinación medieval, peregrinación a Santiago de Compostela, porque é dicir o mismo. Dante explica por que finalmente a peregrinación medieval, que é un fenómeno que abrande toda a Europa medieval, se concentra na peregrinación a Compostela. E o motivo é, para ele, pois a sepultura de Santiago está máis lejos de súa patria que a de cualquier outro apóstol. Foi máis longe, segundo a tradición, a predicar e a morrer. Pero claro, conta moito iso de viaxar a Luenga e extraña tierra. Galicia era unha Luenga e extraña tierra na Edade Media, no extremo occidental. Porque claro, no extremo oriental, pois, habría que falar fundamentalmente do lugar onde Cristo morreu, ou algúns, digamos, moito máis ilustrados, que coñecían a Ruta da Seda e Oriente, pero máis ben a Edade Media, pois, empeza en Xerusalén e termina en Galicia, nos seus límites orientais e occidentais, e logo, pois, incluen o norte de África e os países nórdicos ao sur e ao norte. Galicia, por tanto, é un lugar excepcional para analizar a peregrinación medieval, porque a peregrinación medieval é principalmente a peregrinación a Compostela. Se trata de un fenómeno clave para entender a formación do occidente medieval, por lo tanto, a formación de Europa. E para nós, como galegos, é moi importante, incluso non nos podemos imaginar como un reino como o Reino de Galicia, tan periférico, se transforma nun dos centros religiosos, sociais e políticos máis importantes da Europa medieval. E como estamos tan acostumados, digamos, a nosa marginalidade, desde o punto de vista histórico, pois nos costa entender que durante a época medieval, pois, a historia pasaba por Galicia, e a súa capital, Santiago de Compostela, en un grado tan elevado, non solamente na orden religiosa, sino en xeral, pero sobre todo, claro, nos temas que teñen que ver coa religión. Bueno, estas tres grandes sedes da peregrinación medieval se organizaron de entrada segundo a importancia das reliquias que ali estaban sepultadas. Primeiro Xesús, en Xerusalén, o sepulcro de Xesús. Segundo, en Roma, o sepulcro, a tumba de Pedro. E en no que sería Santiago de Compostela, pois, a tumba de Santiago o Maior, fillo de Cebedeo, que xenerou, pois, o centro de peregrinación máis recente. Porque entre o século I despois de Cristo e o século IX despois de Cristo é que van moitos séculos de diferencia entre os sepulcros de Xerusalén e de Roma e o sepulcro de Santiago Apóstol, que, insisto, é un descubrimento que atañe a época medieval máis que a época antiga. Santiago o Maior era irmão de San Xoán, non hai un Santiago menor, Santiago Alfeo, fillo de Alfeo, tamén importante, tamén apóstol, como Santiago, pero en algunhas fontes se fala de o noso Santiago como o preferido do Señor. Foi o líder primeiro da comunidade cristiana de Xerusalén e morreu, pois, 8 ou 9 anos despois de Cristo, no ano 42, asasinado por Herodes. A partir de aí se xenera unha lenda sobre a traslación do seu corpo por parte dos seus discípulos nunha barca de pedra, así consta na tradición, ao extremo occidental de Galicia, que ten moita importancia porque era o extremo
máis occidental do mundo coñecido antes do descubrimento de América por a xente de aqueles séculos. Total, que a sociedade medieval perturba a xerarquía tradicional tal como ven no Novo Testamento e transforma o terceiro lugar onde está enterrado un apóstol no primeiro na preferencia dos cristianos medievales a hora de viaxar para coñecer lugares sacros, lendas e extrañas tierras. O sea que hai unha razón sociolóxica e que ten que ver coas mentalidades e con todo o que é o funcionamento da sociedade feudal que explica por que alcanza esa categoría tan importante Santiago de Compostela como centro de peregrinación na plena Idade Media nun reino como de Galicia que non era ni para nada dos máis ricos que podían existir nesa Europa medieval. Se cadra por eso, como entre outras razones a xente viña aquí para estar cerca da tumba de Santiago, o apóstol. O triunfo do camiño de Santiago sobre o camiño a Xerusalén e o camiño a Roma dase por excursión. A viaxe a Roma era máis fácil, desde calquera punto de Europa, estaba máis próximo, pero era o signo do poder político da Igrexa, aonde viaxarán ao longo de toda a Idade Media sacerdotes e prelados pois para conseguir beneficios, para pedir favores, bulas, encomendas, etc. Hai unha peregrinación eclesiástica a Roma, que é o centro da Igrexa media, da Igrexa europea, da Igrexa mundial, naquele momento, en definitiva, e sempre haberá unha peregrinación eclesiástica, non? Pero esa mesma característica de peregrinación política pois lle acabará restando, digamos, esa dimensión popular que adquirirá en tan alto grado a peregrinación a Santiago de Compostela. Logo, en segundo lugar, estaba Xerusalén. Pero Xerusalén estaba moito máis longe, se tardaba máis meses, anos, en chegar ali era moito máis arriscado, podías morrer no camiño, sobre todo a partir do século XI, pola destrucción do Santo Sepulcro a comezo do século XI, a mediados do século XI, deste mesmo século XI se reconstrue, pero a finales deste mesmo século XI ten lugar a primeira cruzada. E a partir dese momento as peregrinacións a Xerusalén serán armadas, non? Para liberar os lugares sagrados do poder do Islam, o cual dificulta tamén enormemente pois a peregrinación, en fin, devocional desde calquer punto de Europa dos cristianos cara ao Santo Sepulcro de Xerusalén. Por lo tanto, estas circunstancias, sobre todo a peligrosidade do camino a Xerusalén e certa, digamos, desinterés pola peregrinación a Roma fora de Italia, pois levou creou un baleiro que encheu o camiño a Compostela, que viña estando activo pois dende que se descubre a principios do século IX o considerado o sepulcro de Santiago el Maior no reino de Galicia. Compostela estaba moi longe no seminario colectivo Luenda e Extraña Terra porque era o fin da terra conocida, o finis terrae, non? Ainda hoxe moitos peregrinos terminan pola súa conta o camiño a Santiago en Fisterra para ver ese horizonte en fin, que para un ser oceo para todos, sin excepción, é o fin do mundo conhecido naquele entón.
era un camino relativamente tranquilo porque Galicia queda muy pronto una retaguarda da guerra contra o Islam na península ibérica e, sobre todo, que era pacífico en principio porque atravesaba todo o norte peninsular, pero a guerra con Al-Ándalus estaba a partir do século XI moito máis abaixo, por lo tanto, era seguro e iso favoreceu unha peregrinación popular e explica que das tres maneiras que hai representar a Santiago Apóstol triunfara o Santiago Peregrino con túnica, vieira, bordón, sombreiro que hoxe coñecemos sobre Santiago Cabaleiro o da Reconquista é dicir, o que se aparece na batalla de Claviso o que se aparece na toma de Coimbra contra el Islam e o Santiago Sedente. É dicir, hai tres, Santiago Peregrino, Santiago Cabaleiro, o Matamoros, Mouros e Santiago Sedente, o Santiago Sentado en Masistá como signo do poder. Estes dous quedan, a pesar de que a veces pues, se destaca o papel de Santiago montado a cabalo que aparece nas batallas da Reconquista, etc. Estadísticamente, a representación máis común é a de Santiago Peregrino, a que conhecemos, o cual deixa en un segundo lugar pois todo aquello que relegou as outras dúas peregrinacións no occidente medieval, que son Roma, canto a posición sedente, e que son Xerusalén en canto ao santo que axuda aos cruzados na guerra contra o Islam. Ademais, Galicia, conforme a Reconquista avanza cara ao sur da península ibérica, pois queda máis marxinada, o que facilita, políticamente falando, o que facilita o consenso político e o apoio das monarquías, das igrexas, das abadías de toda a península ibérica e Europa a Santiago de Compostela como centro prioritario de peregrinación. Galicia era un reino sin rei, no sentido de que o rei de Galicia pues era, conforme avanza a Edad Media, primeiro o rei asturiano, logo o rei leonés e logo o rei de Castela, porque Galicia sempre tivo esa característica institucional de reino, pero, insisto, sacando momentos moi breves da súa historia, sempre a nobreza xogou máis avanza de ter influencia na corte de Asturias de León ou logo de Toledo que outra cosa. Hablando un reino sin rei, estaba na periferia da coroa de Castela, por lo tanto, quero dicir que non se negaban envidias de tipo político, de poder, e todos podían estar de acordo que era un lugar en paz, onde enviar a todos os peregrinos, onde favorecer a peregrinación, que cada vez viña sendo máis demandada en toda Europa hacia un lugar santo, que ao final foi o lugar santo de Santiago de Compostela. Na miña opinión, a causa esencial do éxito de Compostela respecto de Roma e de Xerusalén é o cambio que se produce na plena Edade Media, na religiosidade, o deus tronante do Vello Testamento é sustituído por Xesús, o fillo humano de Deus do Novo Testamento. Hai unha diferencia moi grande, pasamos dunha religión cristiana alto medieval moi impositiva, como consta no Vello Testamento, a unha religión divulgada a través dos evangelios de Xesús, baseada no amor e na evangelización e nunha serie de valores que impregnan a toda a sociedade e facilitan a cristianización definitiva da Europa medieval que non será hasta estes séculos centrais. Van seguir un aposeo da vida apostólica tal como alegou Xesús e os 12 apóstoles, faise moda en viaxar pola fé, anda non sendo clérigo, pois a
asumir votos de austeridade, pobreza, humildade, penitencia, por lo menos mientras dure o tránsito por la vía da peregrinación. E tamén, ainda que vende atrás, sigue tendo moita importancia na religiosidade popular o imaginario escatolóxico milenarista, a creencia na segunda vinda de Xesús, e Galicia era ideal para eso, polo que vin dicindo, era o fin do mundo coñecido, onde a xente iba ali, deixaba os farrapos, maravillándose de esa visión, de ese horizonte casi de 360 grados, como si fuera o ceo, o lugar final a onde temos que chegar, a onde ten que chegar o crente, ou polo menos o purgatorio. Ben, tamén o pórtico da gloria, sin necesidade de ir a Fisterre, dá esa idea finalista, milenarista, do fin do mundo, ¿no? Porque a dereita de todo empeza por os patriarcas e ao final pues, se significa sobre a pedra o suizo final, entonces tratando de favorecer esa idea de peregrinación como unha maneira de chegar hasta o fin dos tempos, tal como entendía o cristianismo hacia o suizo final, un lugar perfecto, nese sentido, para facer un recorrido que, vindo como viñan os peregrinos de tan longe, en épocas en que había que camiñar, pois, dende países nórdicos hasta o leste de Europa, para chegar a Santiago de Compostela, con un gran esforzo e con unha gran fé, ver o ceo, ver o suizo final de chegar hasta o fin do mundo coñecido, onde a xeografía se xunta coa mentalidade religiosa. O camiño xacobeo cumpre tres funcións na Europa medieval: facer de contrapeso horizontal dun poder feudal dentro e fora da Igrexa, que era moi vertical; aportar unidade espiritual á nova civilización do occidente medieval, a pesar da fragmentación política que supón o feudalismo e da desigualdade existente, aínda que neses séculos centrais da Edade Media a propia sociedade feudal aparecía como unha liberación respecto da sociedade anterior ou moi anterior baseada na escravitude. E, en terceiro lugar, a función do camiño xacobeo é lograr unha participación de masas na nova religiosidade baseada no novo testamento que fructifica no século centrais da Edade Media. Hai consenso entre os estudiosos sobre os camiños a Santiago, digo camiño, pero en realidad son camiños, como todos sabemos, do carácter popular mayoritario da peregrinación a Compostela. Non hai máis que ver todas as infraestructuras creadas para tantísima xente que viaxaba con unhas cifras extraordinarias para unha época na que, como ben sabemos, había que camiñar para ir dun país a outro, dun extremo a outro, neste caso, dun continente. Isto hai que telo moi claro, porque as fontes escritas que se conservan máis ben, lóxicamente, nos falan dos reis que viñeron en peregrinación, dos grandes abades, dos bispos, dos arcebispos, dos grandes cabaleiros. E cando falan do peregrino normal, pois utilizan términos xenéricos, ¿no? Como proceder aos peregrinos? Pois rara vez aparecen nomes e apellidos dos peregrinos populares, que era a inmensa maioría que viaxaban a Compostela. Pero debemos saber o que eso explica o éxito do camiño e o éxito da nova religiosidade baseada nas ensinanzas de Xesús e os seus apóstoles. O camiño construe en Europa, ou contribuye a construir en Europa como unha comunidade global
de crentes. A estas alturas, sabiendo además que yo son, como Manuel decía, pues muy de la historia del arte, ¿no? Entonces, vos preguntaréis, ¿está realmente enterrado Santiago Mayor en Galicia, en un lugar donde después se hizo pues, a Igreja y a ciudad de Santiago de Compostela? Bueno, creo que es una cuestión de fe, principalmente de fe. Con todo, importantes historiadores como Louis Duchesne, sobre todo para España, o pai do medievalismo español, don Claudio Sánchez Albornoz, insistieron mucho que, seguindo el sistema habitual que tenemos historiadores de trabajar, con documentos, con prospecciones arqueológicas, etc., no es fácil o es imposible probar con documentos y con restos arqueológicos a predicación de Santiago Mayor, su traslado de Palestina a Galicia y un enterro pues, no, un centro de Galicia donde después se construyó la iglesia y la ciudad de Santiago de Compostela. Por contra, hay muchas pruebas, nos feitos y las mentalidades de que sí estuvo y sí está enterrado en Santiago de Compostela, Santiago Mayor. Porque hay una creencia colectiva que comienza en el século IX, que atraviesa toda la historia del reino de Galicia medieval, moderna, yo diría incluso contemporánea, a pesar de que vivimos en una sociedad muy secularizada, pues de una creencia colectiva que se transforma en una fuerza histórica irresistible. Y a esa fuerza histórica irresistible, que a creencia de que ahí están realmente las reliquias de Santiago Mayor, gracias a eso le vemos de la ciudad de Compostela, a la Universidad de Santiago de Compostela, Galicia como nacionalidad medieval, a idea cristiana de España, a construcción de Europa medieval, que se reconoceu nese título de que falábamos ao principio, itinerario cultural europeo, e se reconhece en general, ¿no?, por parte de todos, ¿no? Estas son verdades máis importantes históricamente que a verdade puramente positivista a que estamos tan afeitos, ¿no?, entre nós de datos documentais e os restos arqueológicos das que non podemos ni debemos prescindir, pero a historia va máis alá. É dicir, a historia pode construir unha creencia colectiva e no caso de a peregrinación a Santiago de Compostela é o mellor exemplo que se pode poñer, sobre todo se somos galegos, naturalmente. Por lo tanto, a peregrinación non só é espiritual, sino que tamén, sabemos, se procura por parte do viaxante coñecer longas e extrañas terras. O camiño non é só material, tamén é penitencial, hasta o día de hoxe, se vai buscando o perdón dos pecados, pero que además durante toda a Edade Media os suíces emiten sentencias onde se obriga ao reo a peregrinar a Santiago de Compostela. Hai moitas cousas a ver. Ben, os actores políticos e económicos fixeron posible a parte material e xeográfica do camiño a Compostela, empezando polo bispo de Iria, Teodomiro, que no ano 830 avalou, digamos, digamos, o sonho que tuvo un ermitano cando atopou un sepulcro baixo imperial romano, unha persona importante pois nun lugar medio selvático con ruínas da época romana que agora están excavadas, se poden consultar nos baixos da catedral. Entón, Teodomiro deu por bo ese sonho de que ali estaba enterrado o corpo de Santiago Apóstol, e inmediatamente Afonso II, o Castro de Asturias, e o emperador Carlomagno apoiaron esta idea, como fixeron todas as monarquías cristianas, católicas, todas eran ao longo de toda a Edad Media e ao longo
de toda Europa. Tamén tuvo apoio, camiño, de a Igrexa institucional, bispos, arcebispos, a Orden de Cluny, a Orden do Cister, as órdenes mendicantes, os papas, as cofradías religiosas, teceron unha rede que cubriu toda a Europa medieval de asociacións, diríamos hoxe, organizadas cara ao camiño a Compostela. Tamén o poder laico, concellos, e apoiaron o camiño, e porque houve que crear infraestructuras, houve que crear infraestructuras e crear, favorecer a seguridade aos peregrinos e moitas outras iniciativas que non solamente as monarquías, tamén os concellos tiveron que poñer moito pola parte deles. E tamén, pues, por exemplo, a burguesía comercial, ¿no? Que lleveu, transformou o camiño nunha grande vía de comercial, ¿no? A máis importante de Europa no seu momento, onde os xudeos, curiosamente, xogaban un papel central. Eran dentro dos mercadores que ían e viña polo itinerario xacobeo, o grupo máis importante foron os xudeos, que non lles importou, pois todo o que ten que ver coas características religiosas do camiño, porque pensaban, e así foi, que podían exercer a súa profesión de mercadores no camiño. De feito, no falase deles tamén, de xente de todas as religións que viñan a Compostela, a comerciar, en fin, a estar cerca do sepulcro do apóstol, non só falan de xudeos, sino tamén falan de musulmán, me refiro ao Códice Calestino. En fin, que as realidades materiais e ideais do camiño sempre foron xuntas, non? O camiño foi unha fabulosa vía de comunicación e intercambios tanto laicos como religiosos. A través do camiño de Santiago se difundiron pois novos modos de vida urbana nun mundo moi ruralizado. A través do camiño se crearon infraestructuras, calzadas, hospitais, pousadas, etc., que nunca vistas, pontes, etc. Moita arquitectura, tamén militar, e unha maneira de construir as catedrais, as grandes igrexas, que se chamaron igrexas de peregrinación, e sobre todo se constituíu, díxeno antes, a primeira experiencia, e coñecimos a primeira experiencia de comercio global en Europa, ¿no? Habrá que esperar ao comercio transatlántico a partir do século XVI para falar da seguinte globalización comercial do mundo, ¿no? Do mundo que neses anos, claro, tiña o seu centro en Europa, eran eurocéntricos. Antes disso, está o Camiño de Santiago como a primeira vía de comercio global que unía pois todos os espacios europeos, políticos, territoriales, con independencia do señor ou do rei que ali gobernase. Pero tamén, aparte destes aspectos materiais, a través do Camiño de Santiago, pois, se promoveron novas ideas sobre arte, o románico, o gótico, as ideas comunalistas, as revoltas comunais, que foron moi importantes tamén en Galicia, pero no resto de Europa esas ideas tamén corrían de un lado a outro a través do Camiño de Santiago. A idea que a partir tamén do século XI se vai convertindo na clave de bóveda na mentalidade medieval, que é o sistema trifuncional, a idea que hai tres órdenes, que son os cabaleiros, que teñen que defender a sociedade,
os clérigos que teñen que pregar por todos e os campesinos que teñen que traballar para, con coas súas rendas, pois axudar a que cabaleiros e clérigos podan cumplir a súa función nun caso militar, noutro caso espiritual, esa é a idea dominante, hexemónica, no occidente medieval, que se difunde a través do camiño de Santiago, a partir sobre todo de Francia, ¿no? Tamén se difunde a través do camiño de Santiago o modelo cabaleiresco, un modo de comportamento, ou se diríamos unha ideoloxía para os señores feudais, que é a idea da cabaleiría a través das cancións, das cantigas de Sexta, sobre todo a canción de Roland. En fin, a través do camiño de Santiago simplemente se expande unha nova forma de sociedade que o feudalismo, que xa dixen que en aquel momento pois é unha forma moi progresiva hasta que unos séculos despois entrará nunha crisis irreversible a finais da Idade Media. En fin, os camiños de Santiago permitiron unificar polo comercio, pola revisión e mentalidades a Europa feudal como civilización, de onde saliría despois pois, a Europa moderna, a Europa ilustrada, en fin, que foi o centro do mundo, polo menos ata o século pasado, ¿verdad? Pero a Europa moderna non se entende sin a Europa medieval, e a Europa medieval non se entende sin o camiño Santiago, entre outros moitos factores. Tamén serviron os camiños de Santiago, sobre todo o camiño francés, para dar unidade aos reinos cristianos do norte da Península Ibérica durante a chamada Reconquista que durou 8 séculos contra el Islam. En fin, chego ata o final do camiño, ao final da conferencia, e non deixedes, os que non os deixedes, de viaxar a Compostela. Aquí tedes un tramo precioso do camiño portugués que vai pola costa de Vigo en Compostela. Que a historia sexa con vos. Quieren hacer alguna pregunta al conferenciante, tiene su oportunidad. Yo quería preguntar, ¿cuándo empezaron los años santos y las indulgencias? ¿En el medievo ya? Sí, sí, eso es un invento medieval, como todo, que es el camino de Santiago. Se trata de, como sasaledes, el día en que, cuando, o día del apóstol, día santo, as indulgencias que son máis generosas, plenarias. Non tanto é bueno que para facerse perdoar os pecados hai que ir a Santiago de Compostela. Todo o que se recuperou do camiño Santiago a partir do ano 1993 pois naturalmente ten un orixe medieval, e iso creo que se foi bastante fiel ás tradicións. O por lo menos intentó. ¿Alguna pregunta más? Pues, enhorabuena por la conferencia. Quería hacer dos preguntas al conferenciante, pero antes de hacerla, quiero lembrar que también fui profesor en la Escuela de Teatro Industrial, Alonso Macías. Entonces, las dos preguntas son: una, ¿qué nos podes decir, perdón por o tuteo, ¿no? Porque os anos me autorizan a él, ¿no? ¿Qué podes decir respecto do bandolerismo, caramba, que difícil é de decir, no Camiño de Santiago, sobre os peregrinos? E outra cousa, ¿qué opinas respecto da denominación que parece que está moi en boga de chamar ahora peregrinos aos que van a Santiago
palmeros los que van, os que van a Jerusalén, e romeros que van a Roma. Sí, bueno, o do bandolerismo, si non se houbera resolto, non houbera habido esta peregrinación masiva da que falamos a partir do século XI a Compostela. Digamos que unha prova moi evidente na historia compostelana medidas que tomaba Semíndez tamén ao respecto. De feito, se creou a Orden de Santiago con ese cometido e a lá por onde pasaba os señores do lugar, os concellos, prestaban especial atención ao tema da seguridade no camiño. No? Incluso nos tempos máis revoltos, eu creo que eso se cuidou moi especialmente. Se non fora así, Santiago non teria a ventaxe que tiña respecto de Xerusalén. O de Palmeros, pois, bueno, tamén ten un algo de base histórica, non? Pero por as Palmas, por cando Xesús entra en Xerusalén, e entonces o reciben con Palmas, e así reciben os peregrinos, pois, na documentación medieval que consultei non atopei, non sei, é probable que se utilizara ese término. Porque tamén nesa época en que se expande o Camiño de Santiago, os que iban a Xerusalén eran os cruzados. Entonces aí o das Palmas non pegaba. Non? Pero de todas as maneiras é moi bonito que se recupere un símbolo de paz, como son as Palmas, que non a, pois, a espada e a lanza, non? Que vai ser a característica a partir da primeira cruzada da peregrinación a Xerusalén. Alguna pregunta máis? Gracias por la conferencia. Quería saber si en el século IX, usted di que xa empezan as peregrinacións, xa se peregrinaba a Meca. ¿Se fue esto como competencia aquí? Gracias. Sí, bueno, no estudié tanto la Meca, pero creo que la peregrinación a Meca parte a partir de Ben, igual que a de Jerusalén, a partir de la muerte de Mahoma, por lo tanto, muy anterior, no tanto como a tradición cristiana, al viajar a los santos lugares, pero sí, ¿no? Entonces, en ese sentido, no século IX, o que pasa é que a peregrinación empeza sendo local, logo pasa regional e logo se fai internacional, porque no momento en que se interesa en todos os reinos do norte peninsular, xa se interesan tamén en Francia, en Italia, en outros países, monarcas e órdenes religiosas, etc. Pero nun principio é simplemente unha peregrinación local, unha romaría que se facía a Compostela e ainda que empeza a aparecer así os primeiros peregrinos antes de que remate o século IX, ¿no? E son, bueno, pues que temos datos, peregrinos importantes, ¿no? Pero a masividade da peregrinación a partir do século XI e un número maior de datos finais do século XII e todo o século XIII. Cando ao final do século XIII, Afonso X e o seu equipo escribían que ser peregrino hoxe é peregrinar a Santiago de Compostela. Pero empezou sendo como unha peregrinación local, que chegou moi longe, como estamos explicando, pero que empezou como algo feito en Galicia. As advocacións a Santiago pois son moitas, non? Rivalizando coas de advocacións a María, non? Pero de todas maneiras son moitas. Empezou por Galicia e por lugares cercanos, e logo se foi estendendo, claro, ao longo do século, na medida que se crearon condicións materiais para facer con seguridade a peregrinación, e iso xa dependeu dos poderes laicos e eclesiásticos que crearon esas infraestructuras, ¿no?
Gustaríame que indicara unhas verbas sobre a versión que anda por aí sobre a posibilidade de que sexa cristiano o habitante do sepulcro. Sí, bueno, vamos a ver, eso é unha cousa que di sempre en Galiza que Alfonso Rodríguez Castelao recolle esa idea e naturalmente ten máis que ver coa historia en fin, entonces, contemporánea que outra cousa, porque ainda que non o creamos, incluso dentro da Iglesia hubo posicións críticas sobre si estaba ou non enterrado o corpo de Santiago en Galicia, sobre todo na época moderna, porque polo voto de Santiago e por intereses que había de non favorecer como sede eclesiástica a Santiago de Compostela, ¿no? Porque Santiago se impuso porque os tempos eran favorables, ¿no? E porque tuvo os apoios suficientes, pero tuvo moita disputa, primeiro con Braga, logo con Toledo, por a simonía do poder eclesiástico, etc. E logo por o tema de que os restantes igrexas tiñan que pagar un imposto sobre o voto de Santiago ao arcebispo de Santiago. Entón, hubo sempre moita polémica nese sentido. E eu creo que máis ben o liberalismo é que ensaca esa idea de que está aí cristiano, que en realidad é unha maldade, non? Realmente como herese e todo o demais, é ben certo que tampouco hai ninguna prova de que non sea, non? Pero insisto o que dixen ao principio, a creencia é a última razón sobre a verdade histórica nestes casos, non? É dicir, que chega a un punto de que as disputas entre historiadores sobre o que digo, documentos, etc., ten menos importancia, incluso historiográfica, que o feito en sí de esa forza que podemos chamar social, de política, que é unha creencia colectiva que cambia a historia completamente, ¿no? E no noso caso son os dos que, sendo galegos, os que menos podemos desconhecer esa realidade histórica tamén. Cristianos, sí, necesitaría ser rehabilitado, ¿no? no noso país, porque en definitiva foi unha lectura, en fin, popular, digamos, do cristianismo, que por vías máis ortodoxas a Iglesia seguiu en moitos aspectos despois seguramente e a súa influencia durou moitos séculos. Pero sinceramente creo que forma parte máis do debate contemporáneo que do debate puramente historiográfico, ¿no? Non se sabe onde está enterrado Prisciliano, pero tampouco se sabe onde están enterrados Servires. Non sabemos. Suponemos que en algún lugar ha de enterrar, pero tampouco se sabe. Estas cousas, os cambios históricos, pues pasan, ¿no? Insisto que a creencia logo é que decide o que vai a misa e o que non vai a misa, é dicir, o que funciona históricamente e o que non funciona históricamente. Muy bien, si no hay más preguntas, dar las gracias a don Carlos Barros por su magnífica disertación y confirmando lo que dije, Álvaro Conqueiro decía que lo que cree el pueblo es la realidad. También, por echar hacer un comentario de la influencia de Santiago, en la conferencia que conocí el mes anterior, comentaba cómo en el Congreso de Hamburgo nos habían confundido con la Galicia polaca, y cuando proyectamos la Catedral de Santiago dijeron: no, ustedes son de la tierra de Santiago. O sea, en Centro Europa la función de Santiago es definitoria de la propia Galicia. Muchas gracias.